Proposta da modificación do regulamento dos servicios da Biblioteca Municipal de Moia. Proposta de modificación da asistencia semanal. Informo que, tendo en conta o informe da coordinadora da Ludoteca que decía que con data verde 28 de marzo de 2008 publicouse no boletín oficial o Regulamento do Servicio de Biblioteca Municipal de Moia. O artigo 20, a organización temporal que o período máximo da estancia do neno ou nena na ludoteca será de 2 horas diarias e 3 días á semana. Este período poderá ampliarse previo informe valorativo da coordinadora en base ás especies e situacións familiares e as necesidades de integración social do usuario. Durante o tempo desta instancia, o personal da biblioteca deberá procurar a diversificación do centro de atención ao usuario, alternando con xogos individuais o xogo libre dirigido ao desenvolvemento das distintas esferas. Con motivo da solicitud de numerosas familias da modificación do período máximo de estancia semanal na biblioteca, fixemos unha enquisa para valorar cal era a opción que mellor les parecía, mantendo sempre o criterio funcional e óptimo para o desenvolvemento do menor usuario e as opcións que poden. Foi A, 5 días á semana, 2 horas ao día. E B, 10 horas repartidas durante toda a semana. E C, outras propostas. De todas as máis votadas foi a B, que dice 10 horas repartidas durante toda a semana. Por outra banda, o incremento da asistencia semanal, ademais de dar resposta a demandas da actual ciudadanía, facilitará o incremento dos ingresos por horas da asistencia da biblioteca e non implicará un costo adicional para o Concello, porque o persoal actual podería facerse cargo dos usuarios e usuarios existentes. Propónse ao Pleno da Corporación modificar o artigo 20 do presente Regulamento do Servicio da Biblioteca Municipal de Moia do seguinte xeito. Artigo 20. Organización temporal. O período máximo de estancia do neno ou nena na biblioteca será de 10 horas repartidas ao longo da semana. Sería sempre contando as horas completas. Non valerían medias horas do control das mesmas se encargaría o personal da biblioteca. Este período poderá ampliarse por informe valorativo e da coordinadora en base ás especies situacións familiares ou necesidades de integración do usuario. Durante o tempo de estancia, o persoal da biblioteca deberá procurar a diversificación dos centros de atención do usuario ou usuaria, alternando os xogos individuales, o xogo libre e dirixido ao desenvolvemento das distintas esferas. Intervencións? Buenas tardes. Para dar un poco más de información, que parece ser que se pidió en la comisión de auditoría, es decir, que bueno, que la encuesta se realizó en los meses de octubre a diciembre, que se hizo un total de 48 familias y que la propuesta B, que es la que se iba a votar, recibió un total de 41. Por eso fue la final que se hizo. Intervención. Pasamos entonces á votación. Votos a favor da proposta.